Bo día a todos e a todas. Antes de comenzar este pleno extraordinario, facemos un minuto de silencio. O motivo de silencio que gardamos antes de iniciar todos os plenos pois é polas víctimas da violencia machista, como a de onte. Pois damos comenzo a este pleno extraordinario con a seguinte orde do día. Primeiro punto, modificación do réxime de dedicacións exclusivas e parciais actualmente vixente no Goberno Municipal. Ten a palabra o señor Represas. Explica. Sí. Sí, bo día. O carácter extraordinario pois é un pleno convocado fora da cadencia ordinaria. Non hai máis motivación que ora explicarei que legalmente que estipula un pleno extraordinario era aquel que se produce fora do carácter ordinario. Outra cousa que fora urxente ordinario. Non hai que motivar urxencia. Non. O pleno non pasa nada. Se quere motivación, eu falo todo o que queira. A motivación do pleno extraordinario para poder contestar canto antes ao requerimento formulado pola Xunta de Galicia en relación ao plan xeral, a modificación do plan xeral vinculada á construción do novo centro de saúde para que poda empezar canto antes a licitación do proxecto de redacción da construción do novo centro. Non se pode facer mentre non este as modificacións urbanísticas necesarias para iniciar eses trámites. Ben, en relación ao primeiro punto, que é unha proposta de modificación das dedicacións do Goberno Municipal, agora mesmo o Goberno Municipal ten, ademais de alcaldías, dedicacións exclusivas nas concellerías de Cultura, Vías e Obras, Cementerios, Mobilidade, Seguridade, Bombeiros e Protección Civil, Venda Ambulante, Sancións e Autorizacións de Eventos e Vados, tamén a Concellería de Comercio, Ensino, Letras nas Aulas e Parques, e tamén a Concellería de Medio Ambiente, Urbanismo, Axenda 2030, Emprendemento, Innovación, Desenvolvemento Empresarial e Contratación. E como dedicacións parciais, contanse neste momento coa Concellería de Desbroces e Sardíns, Concellería de Xuventude, Voluntariado e Novas Tecnoloxías e Concellería de Iluminación, Infraestructuras Xerais, Saneamento, Auga e Turismo e, por último, a Concellería de Deportes.
O que se propón neste pleno é volver á distribución de dedicacións que había antes da miña renuncia a dedicación exclusiva, volver a esa mesma redistribución, suprimindo unha dedicación parcial e volvendo a asignar a dedicación exclusiva que xa estaba creada, como acabo de decir. Polo tanto, a organización do goberno quedaría coa alcaldía, 4 dedicacións exclusivas, que sería a Consellería de Cultura, Vías e Obras, Cementerios, Mobilidade, Seguridade, Bombeiros e Protección Civil, Venda ambulante, Sancións, Autorización de Eventos e Vaos, Consellería de Comercio, Ensino, Letras nas Aulas e Parques, Consellería de Medio Ambiente, Urbanismo, Axenda 2030, Emprendemento, Innovación, Desenvolvemento Empresarial e Contratación e a Consellería que pasaría de dedicación parcial a completa sería a Consellería de Xuventude, Voluntariado e Novas Tecnoloxías. E como dedicacións parciais, redúcese unha dedicación e quedando a distribución da seguinte maneira, sería a Consellería de Desbroces e Xardíns, Consellería de Iluminación, Infraestructuras Xerais, Saneamento, Augas e Turismo e Consellería de Deportes. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Ucha. Bo día a todos e a todas. Non que sea un capricho que motive o carácter extraordinario da sesión, sino que a persoa que o convoca, que en este caso é Juan Carlos, por ausencia de Nava, ten que informar, que o dice o RON, se queredes cambiar outra vez o RON, pero o RON, no seu artigo 21, indica que o carácter extraordinario da sesión hai que justificalo, e parece que ningún dos dous temas ten unha justificación de carácter extraordinario, que non urxente, sino extraordinario. Entonces, onde está o carácter extraordinario de subirlle o salario ao concelleiro Cristian Montes e onde está o... Sí, non? É ese o motivo, non? E onde está o carácter extraordinario de subsanar un trámite que se podría traer para subsanación no seguinte pleno ordinario que dentro de 20 días, menos de 20 días, 18 ou 19 días. Dito isto, e para falar do tema que nos ocupa, hoxe falamos dos salarios dos concelleiros e das concelleiras. E para facer primeiro un resumo, porque isto é importante, porque non toda a cidadanía sabe como funciona isto. O primeiro que ten que saber a cidadanía é que na bancada do goberno hai varios concelleiros e varias concelleiras que teñen salario. No caso da CIP, os 3 concelleiros que actualmente están activos, porque hai un concelleiro que non está, motivos os que sexa, non nos entramos a ocupar, os 3 concelleiros que agora mesmo están no goberno teñen salario. Raquel e Nico, 20.000 euros anuais, Juan Carlos, 30.000 euros anuais. 2 dedicacións parciais e unha dedicación exclusiva. Logo, o concelleiro independente Espontareas, Mingos, ten unha dedicación parcial de 20.000 euros. E logo, os concelleiros do Partido Popular, Raquel e Suso non teñen dedicación, Ricardo e Silvia teñen unha dedicación completa, Cristian tiña unha dedicación e Francisco Jesús non ten dedicación, tivo dedicación, pero deixou de ter polo seu cargo na Consellería de Sanidade. E a alcaldesa ten unha retribución de 45.000 euros. E aquí é onde está o matiz. E logo, na bancada da oposición, hai 2 persoas que tamén teñen dedicación. O compañeiro portavoz do Bloque Nacionalista Galego, Miguel Bouzó, que ten unha dedicación parcial de 20.000 euros, e o compañeiro do PSOE, Rubén, que tamén ten unha dedicación de 20.000 euros. E este concelleiro, que se lle foi ofrecida a dedicación, a nosa organización decidiu renunciar a ela por motivos persoais, estrictamente persoais, por unha cuestión de compatibilidade co meu posto de traballo, que, sendo posible a compatibilidade no aspecto legal, non considerábamos que fora posible no aspecto ético. Isto significa que os concelleiros e as concelleiras que non teñemos dedicación non cobremos? Sí que cobramos. Cobramos as asistencias aos plenos e as asistencias ás comisións informativas. Obligatoriamente, ademais. É obligatorio cobrar isto. Logo, cada concelleiro e cada concelleira decide o que fai con esos cartos. No meu caso, son donados a miña organización despois de tributalos polos canles legais establecidos. Esta é a información. E nós defendimos sempre a mesma postura. Defendimos unha postura que as concelleiras e concelleiros, especialmente de goberno que teñen dedicacións, teñen que cobrar. E estipulamos, ademais, unha cuantía que a nos parece ética,
e que esta modificación sí que cumple, que é non exceder os 2 salarios mínimos interprofesionais. E en este caso, a dedicación que vai ter Cristian Montes, que son de 30.000 euros anuais, non exceden os 2 salarios mínimos interprofesionais. Que pasa? Que nós non podemos votar a favor, por un motivo moi sinxelo, porque a alcaldesa sigue excedendo esa retribución. Porque a alcaldesa, nesta proposta, sigue cobrando 45.000 euros. 45.000 euros que se suman, porque isto é importante, a alcaldesa, eu creo que a ciudadanía ten que ter esta información, e eu creo que é digno que a teña, se suman a outros 44.000 euros que cobran a Deputación. E isto é público. Calquer persoa pode entrar, retribucións ano 2024, retribucións ano 2025, retribucións ano 2023 da Deputación de Pontevedra e ver exactamente que a alcaldesa no ano 2024 cobrou brutos 43.834,75 euros en diferentes conceptos, asistencias a reunións, kilometraxe e demais. Sumados aos seus 45.000 euros de salario do Concello, suman 90.000 euros. E esta é a realidade. Unha organización de esquerdas jamás vai poder apoiar isto. Porque a alcaldesa cobra 450% máis que Nico, que Raquel, que Mingos e que antes Cristian. Esta é a realidade, 4,5 veces máis. Porque a alcaldesa podías decir, cobra 45.000 euros porque ten dedicación exclusiva. No, no, porque si tamén cobra 45.000 euros da Deputación, non ten dedicación exclusiva ao Concello de Pontareas. Isto é fácil de entender, non? Si non estaría cobrando algo que non corresponde. Por lo tanto, si cobra 45.000 euros da Deputación, significa que na Deputación traballa. Seguro que traballa. Pero si traballa na Deputación non pode traballar no Concello. E podrá decir a alcaldesa, bueno, pero desde a Deputación eu tamén traballo para o Concello. Sí, para o Concello, pero a súa obligación é traballar para o resto de concellos da provincia. Non? Isto funciona así. E isto hai que explicarlo. E isto non o explicou o portavoz do Partido Popular. Nós estamos a favor de que os concelleiros e as concelleiras cobren porque esa forma de dignificar a política. Porque senón a política só poderían acceder persoas ben colocadas socialmente. E nós queremos que a política acceda todas as persoas que así decidan. E que ademais eso non teña consecuencias nas súas realidades laborais posteriores. Por lo tanto, nós estamos a favor de que Cristian Montes pase a ter unha dedicación exclusiva, se así o considera o goberno. Porque dentro do que estipulades, nos parece correcto os 30.000. Podríamos discutir se un pouco máis, un pouco menos, pero nos parece correcto. Está dentro do noso programa político. Ahora, o da alcaldesa non. Nós non podemos apoiar unha proposta onde a alcaldesa gaña 90.000 euros. 45 daqui, 45 da Deputación. De momento, nada máis. Moitas gracias, señor Ucha. Para aclararlle a miña retribución, eu non cobro pola Diputación, non teño dedicación nin parcial nin exclusiva. Cobro por asistencia, como vostedes cobran tamén por asistencias a plenos e xuntas de goberno. Entón, sinceramente, non está acertado. Non. O que está dicindo é que teño dúas dedicacións. O que está a decir vostede é que teño dúas dedicacións. Non cobro 90.000 euros. Señora Fernández, ten a palabra. Gracias, presidenta. En primeiro lugar, decir que señor Francisco Jesús, voceiro do Partido Popular, xa como lle dixo o compañeiro de Pontareas en Común, o noso ron especifica que o carácter extraordinario, un pleno extraordinario normal, como acontece pois ao longo do ano, ten que motivarse na convocatoria. E na convocatoria non se motivou. Vale? Ademais, este grupo enviou un correo electrónico á alcaldesa que agradecemos nos contestara a ese correo solicitando que, vendo os puntos a tratar, entendendo que non había unha cuestión de prazos, este carácter extraordinario desta convocatoria, pola que vostedes poden decidir tranquilamente facelo, pois en vez de ser hoxe ás 9 da mañán, por cuestións laborais, fose hoxe ás 8 da tarde, non? A alcaldesa contestou que entende a cuestión trasladada, pero todo sigue igual, é dicir, o pleno segue convocado para hoxe ás 9 da mañán. É comprensible que, claro, cando un fai da política o seu medio de vida o único oficio e beneficio que se coñece, pois é comprensible que lles pareza un pouco extraño
que moitos de nós entendamos a política como un servizo público e non como un medio de vida, non? Esperemos que noutras ocasións teñamos a sorte de que, ademais de entendelo, se san capaces e teñan a xenerosidade de aceptar a proposta de celebralo pola tarde. Entrando no tema que nos ocupa, que é a adicación, pasar dunha parcial a unha exclusiva, a min me chama moito a atención pois que ten que decir a CIP en todo isto, non? Porque non fai moito, cando estaba aquí nesta bancada, falaba de comisión negociadora e falaba de consenso, que neste caso non se produciu. Votamos en falta que exista ese consenso por parte do Goberno coa oposición, porque xa temos dito neste pleno en máis dunha ocasión que non é un tema este o das adicacións que nos entendamos que teña que ser obxecto de ping-pong político entre uns e outros, non? Sino que debe ser un acordo entre toda a corporación, máis que nada para evitar este tira e afloxa de agora cando estás ti sí, logo cando estou eu non. Creo que a política é moito máis que isto e por iso é preciso que cheguemos sempre a un acordo en canto a estes temas, non? Si chama a atención pois que a alcaldía sega mantendo a súa cuantía na dedicación, porque nun primer intre, cando se aprobaron as adicacións, é verdade que a alcaldía levaba dúas concellerías, que eran Facenda e Turismo. Pero hoxe en día a alcaldía non ten ningunha área de xestión, non? Si é certo, como acaba de decir o compañeiro de Pontareas en Común, que a alcaldía entre Concello e Deputación ingresou no 2024 90.000 euros anuais e que efectivamente son públicos na páxina da Deputación, calquera pode entrar e ver o que tributa o que cobra en bruto, non? Sin contar despois todas as retribucións que de aí se detraen. Polo tanto, o Partido Socialista vai absterse nesta cuestión por unha cuestión de principios, porque consideramos, e así o dixemos, que neste xogo non debemos entrar, que debe haber consenso entre toda a corporación e que isto se tiña que ter falado antes coa oposición. Tampouco entendemos que se traia a un pleno extraordinario, cando fai apenas 15 días celebramos un pleno ordinario e cando dentro de pouco vamos a ter tamén outro pleno ordinario. Por lo tanto, non entendemos tampouco este carácter extraordinario de traer este punto a este pleno. De momento nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Simplemente para recordar as dedicacións exclusivas que se marcaron hai ano e 10 meses foron exactamente as que traemos hoxe. O que pasa que renunciou o señor Represas a súa dedicación e cando retoma pois o compañeiro Montes a dedicación, asume a media dedicación, pero na cuantía eran exactamente dende hai ano e 10 meses o mesmo. E se queren seguir reiterando que eu cobro 40.000 euros da Deputación, están faltando a verdade. Están faltando a verdade. Non teño dedicación e cobro por asistencias a xuntas de goberno e plenos, igual que todos os compañeiros do Partido Socialista que ali están. Igual, sin ter dedicación, porque non son persoas do goberno da Deputación. E podo, se quere, pois decir quenes son as persoas, porque son a alcaldesa de Redondela, que ten dedicación exclusiva en Redondela e cobra por asistencia a pleno e a comisión, o alcalde de Gondomar, que ten a dedicación exclusiva no seu concello e cobra por asistencia a pleno e a comisión, exactamente igual, señora Fernández. Entón, esa demagoxia, sinceramente, pois é bastante gratuita.
Ten a palabra o señor González Carrera. Sí, bos días. Este pleno extraordinario que se convocou en tempo e forma, a verdade é que resulta moi curioso que aquí o compañeiro de Ponteareas en Común, o concelleiro, sí pode dicir, por suposto, porque non formou parte de ninguna legislatura anterior, pero a señora Fernández que veña aquí a decir de que non entende como se convocan os plenos extraordinarios pola mañán cando vostede formou parte dun goberno e convocaban os plenos ás 9 da mañán, a verdade é que ou non se acorda ou, desde logo, está usted faltando a verdade, por non decirlle outro calificativo. Co cal, a justificación do pleno está máis que justificada, porque é necesario o punto 2 sacalo para adiante a maior brevedade posible, e máis cando hai pleno extraordinario se meten outros puntos. Que vostede veña aquí a decir que vostedes piden, que eu creo que vostede equivocouse o de pleno de punto, que pide aquí que se negocie o tema das dedicacións exclusivas e que non estamos cambiando nada. Estamos facendo o mesmo que cando se chegou no seu momento a un acordo entre os grupos que estamos aquí en esta bancada. Entonces, que vostede siga empeñándose ahora dicindo ou intentando confundir de que o que se tiña que negociar o que? Si non se está modificando nada, si se dixo anteriormente polo seu compañero da bancada, si a cantidade é a mesma, si as cantidades son as mesmas, aquí non se está modificando nada. E máis, podríamos modificarlas. Temos a maioría suficiente para facelo, pero ni no queremos facer ni no vamos a facer, porque para eso hai un acordo e esos acordos hai que cumplilos hasta final de legislatura, falando de organización do goberno. Este grupo ten claro de que hai un acordo de goberno e que en ese acordo de goberno o Grupo Popular tiña unhas dedicacións, o Grupo da CID ten outras e o Grupo Independentes Ponteareas ten outras. Non vamos a cambiar nada. E que temos que dicir nós? Nós estamos cumplindo estritamente o que dice o pacto. Pero é máis, eu recórdolle, usted que formou parte durante 8 anos dun goberno, que o anterior goberno tiña 4 dedicacións exclusivas e despois tiña 3 parciais. É dicir, estamos falando do mesmo conto. É dicir, no momento que alguén forma parte dun goberno, despois ten que ser moi cauto tamén o que vai a decir despois, porque realmente a hemeroteca está aí. É simplemente unha reorganización de un grupo, en este caso do Grupo Popular, que dentro da súa organigrama interno fai as variacións que teña que facer. E nós non temos nada que decir. Ao contrario, temos que ser consecuentes, vir e, desde logo, ser responsables na votación. Co cal, non hai nada máis que falar en este tema. A cuantía fala usted da alcaldía, a mí non me corresponde defender a alcaldía, pero a verdade é que me pega gracia que o Partido Socialista fale diso. Porque aquí a alcaldía dixo dous exemplos, pero cantos máis hai? É dicir, de que estamos a falar? Aquí non me vale, ou entendo que non é correcto, no outro lado váleme, non digo nada. Hai que ser consecuentes con eso. En eso sí que vostedes, o Partido Socialista, non ten nada que decir de exemplo, ni moito menos, porque creo que hai casos de abondo. Pero non vamos a entrar a profundizar en iso, porque iso sí que face daño á política. Iso sí que face daño á política. Pero, bueno, vostedes sigan escarbando, que creo que o noso traballo é sacar os temas adiante, aprobalos, e, desde logo, que eso sean pensando na ciudadanía, en beneficio da ciudadanía, e, desde logo, que o traballo se mire na rúa. E o traballo na rúa dos concelleiros e das concelleiras desta bancada mírase perfectamente no día a día e mírase perfectamente na labor que facemos cada un dentro de nosas áreas. De momento, nada máis. Moitas gracias, señor González Carrera. Ten a palabra o señor Buzo. Ben, bo día a todas e a todos. Nos facémonos a mesma pregunta. Cal é a urxencia ou a motivación deste pleno? Agora acaban de intentar xustificalo, pero eu tamén lles quero dicir que por moito que se repita unha mentira non se vai converter en verdade. Aquí, cada vez que hai un pleno extraordinario, veñen coa matraca do tempo e forma, do tempo e forma, do tempo e forma, parecido a cando se presentaron os orzamentos. Tempo e forma, ao final nin tempo nin forma.
E, ademais, veñen coa cuestión de que xa se convocaba, de que por que criticamos que se fan ás 9 da mañá se xa antes era así. Miren, se fan un exercicio de búsqueda, verán como nestes meses que levan vostedes de goberno xa fixeron máis plenos extraordinarios a estas horas da mañá que no anterior mandato completo. Entón, cando queiran dar leccións, primeiro asegúrense de que están en condicións e en disposición de dalas. E tendo en conta que os plenos ordinarios son o último martes de cada mes, eu pregunto cal é esa extrema urxencia que non permite agardar 2 semanas ou 3, 20 días menos hábiles, se queremos contar os festivos que hai polo medio, e traer isto ao pleno ordinario. Cal é o motivo? Que é o que non pode agardar 20 días? Non pode agardar 20 días o salario, non pode agardar 20 días a modificación do plan urbanístico, é tan urxente? Bueno, pois chegado ao punto segundo xa falaremos e, bueno, pois neste punto parece evidente que non hai tal urxencia, non? Porque se até o de agora viña funcionando, según vostedes, a perfección o goberno local, pois dificilmente se pode entender que haxa unha necesidade de facer modificacións. E, ademais, claro, vostedes, acaba de decir o señor González Carrera, bueno, que isto forma parte dunha modificación do organigrama interno, como que, bueno, é algo que non pasa nada, é un cambio aí administrativo. Claro, é unha modificación do organigrama interno co diñeiro de todas as veciñas e veciños. Quero dicir, non é algo que lle vai a sair gratis a veciñanza, non? E que aparte parece un pouco o salario de Rodinger, non? Vostedes, cando renunciou o señor Francisco Jesús, facían propaganda de que así aforraban diñeiro ás arcas municipais e resulta que uns meses despois xa non importa forrar ese salario ás arcas municipais e entón agora veñen dicindo que, bueno, que era o que había, non? Era lo que teníamos, pues al final lo comido por lo servido, non? Concho, pero non dicían hai uns meses que vostedes eran uns fenómenos e que facían iso por un acto de generosidade para forrar diñeiro ás veciñas e veciños? Pois entón estaban vostedes mentindo, porque agora uns meses despois están volvendo á situación anterior. E ademais, están volvendo a unha situación anterior que, se tan necesaria era, pois xa nese momento vostedes puderon facer ese cambio. Outra cousa é que isto responda a cuestións persoais que naquele momento non pudese facerse así e agora sí, non? Claro, e ademais nun novo pleno extraordinario que é curioso que sexa para aumentar o salario dun concelleiro que ademais pois hai uns anos denostaba eses plenos extraordinarios e propuña que en Pontareas non se celebrasen plenos extraordinarios. É certo que naquele momento, cando propuña, formaba parte de outra candidatura, non obtuvo representación municipal, ao final foi repescado polo Partido Popular, e, bueno, pois acabou nesas bancadas e aquilo que propuña, pois agora xa defende todo o contrario e non ten ningún tipo de rubor, non? Isto é habitual. Na dereita de Pontareas é habitual formar parte dun partido, despois outro, separarse, xuntarse según a conveniencia, iso estamos todas e todos habituados, non? Pero, bueno, a veces hai que ter tamén un pouco de ética, non? E dicir, bueno, pues, se defendíamos unha cuestión, intentar ser consecuentes co que viñamos defendendo. E que, ademais, neste caso, fan unha xustificación absurda e a vez perigosa, porque se lemos a documentación desta proposta, vemos que a xustificación é que a Concellería precisa moita implicación e que, entón, que como precisa tanta implicación, é necesario que teña unha dedicación completa. Miren para os seus compañeiros, miren para a señora Plana, miren para o señor Freitas, por exemplo, por citar dous casos. Non fan un traballo amplo neste goberno. O seu traballo non ten o mesmo valor que o que realiza o señor Montes, porque, claro, dicir que lle suben o salario ao señor Montes a unha dedicación completa porque a súa área necesita unha dedicación de traballo moi grande, home, están deixando en bastante mal lugar aos seus compañeiros e compañeiras que non reciben unha adicación completa. Entón, claro, hai que ter un pouco de cuidado cando se xustifican estas cousas. Eu non sei que opinan os compañeros e compañeras de goberno que teñen dedicación parcial. O mellor consideran que non merecen tela completa. En todo caso, pues, terán a oportunidade de expresalo, non? E tamén, claro, a nós tamén, igual que facían os compañeros aquí da bancada, tamén nos sorprende ese cambio de criterio de ACIP, que primeiro pois, dicía unha cousa, despois dicía outra. É certo que a medida que vai pasando o mandato pois vai nos sorprendendo menos. Cando estaban na oposición dicían que non facía falta persoal de confianza, en canto chegaron ao goberno o primeiro que fixeron foi nomear un persoal de confianza para ter
traballando no Concello o persoal que as urnas non lle deron como concelleiros, o mesmo cos espazos para os grupos políticos. Dicían aquí neste pleno, os grupos da oposición necesitan un lugar no Concello para atender as demandas e atender os veciños cando veñen aquí e queren falar con calquera grupo. Chegou o goberno, tivo a oportunidade de facelo realidade e sigue coa calada por resposta. Nós, dende o BNG, somos coherentes sempre con esta cuestión dos salarios do goberno, e non só do goberno, sino pois cos medios humanos e materiais que precisa a Corporación Municipal para facer o seu traballo, para exercer as súas funcións, e por iso propuxemos xa naquel momento un pacto entre os grupos políticos para determinar precisamente co consenso máis amplo posible esta cuestión, de xeito que quedase isto definitivamente establecido e quedase fora do debate político. Pero o interese do PP de non negociar é o de sempre, facer demagoxia rastreira cos salarios cando están na oposición e cando están no goberno, pois subilos ou poñelos á súa conveniencia. Nós, dende logo, o que non vamos a aceptar nunca, e remato, é que os salarios sexan diferentes segundo gobernen un ou segundo gobernen outros, porque vostedes cambien de opinión segundo en que bando estean. Nada máis polo de agora. Muchas gracias, señor Bouzón. Ten a palabra o señor Ucha. Ai, represas, perdón. Sí, en canto ao tema de que se cuestionan que non é necesario celebrar este pleno, pois en que todo pode esperar o pleno seguinte, pois é que temos ideas totalmente opostas, neste caso por sorte. O sea, nós estamos aquí gobernando para acelerar ao máximo todo tipo de tramitación e que poder desenvolver os proxectos canto antes. Se a vosa liña de traballo é, bueno, pode esperar, esperamos o mes que ven, podemos seguir, vamos facendo, esperamos 20 días. Para nós, para este goberno 20 días é moitísimo. Se pode estar hoxe que non espera mañán. Se pode mandar a súa tramitación que non espere a semana que ven. Ese é o verdadeiro obxectivo e a necesidade que ten este goberno. Que todos os procedimentos administrativos se realicen na maior brevidade posible. Na maior brevidade posible. Porque estamos para iso, para xestionar os recursos públicos nunha maneira, como mínimo, eficaz. En canto ás dedicacións, pouco máis que decir. É dicir, este goberno municipal, antes da miña renuncia, había unha dedicación exclusiva que despois, por cuestións persoais, reduciuse a miña dedicación e agora volve a estar como, unha vez que se foron solventando estas cuestións que afectan a diferentes concelleiros, pois volver a retomar a dedicación que xa existía como dedicación completa. Denlle as voltas que queiran, que todo malísimo e que bueno, que como máis que non nos merecemos nada. E insisto, aquí estamos con a completa dedicación de traballar todas as concellerías por igual, todas as concellerías. Ese tipo de demagoxia, señor Bouzó, de que a ver que andan uns que traballan máis que outros, mire, o sea, non vostedes que facían? O mesmo? É que sí, é un argumento fácil, sí, porque estamos discriminando. Non, mira, aquí todos formamos un gran equipo, este goberno municipal, e todo o mundo apoia e arrima o ombreiro dende a súa posición. Hai persoas que teñen as súas actividades profesionais e compatibilizan con isto, porque se é sabido cando te presentas, e hai outras que se dedican exclusivamente, porque por sorte ou por desgracia, nin todos poden estar con dedicación exclusiva, nin se podía sustentar un goberno sin que nadie tuvera ningún tipo de dedicación, porque a administración municipal, este concello, é un concello mediano que necesita persoas xestoras e políticas para aquí, durante todas as horas posibles, para poder levar a bo porto a acción do goberno que queremos implementar, nada máis. Gracias, señor Presas. Ten a palabra o señor Ucha. Sí, nós non vamos a fazer demagoxia, creo que temos moi clara a postura con este tema. Dixemos clarísimamente que nós apostamos, o dice o noso programa, o dixemos na primeira sesión de organización, o dixemos cando houve modificación, sempre que hai unha modificación decimos o mesmo. Nós apoiamos que os concelleiros e as concelleiras de goberno que teñen competencias, evidentemente, cobren e se dediquen a eso. E se é posible que se dediquen en exclusiva, estupendo.
maravilloso, como ben acaba de decir Francisco Jesús, non sempre é posible. O que pasa é que hai que estipular os límites, porque chama moita atención as desigualdades dentro dos cargos políticos. E Juan Carlos lle reprocha ao Partido Socialista que non son coherentes, evidentemente, pero tamén non o podía reprochar a nós. Nós tamén temos organizacións con cargos públicos que oficialmente cobran máis. É certo que logo hai unha política de donacións, polo menos na forza política que eu milito, que é a Esquerda Unida, que está dentro de Pontareas en Común. Porque cada organización é diferente tamén. Nós temos estipulados orgánicamente que o máximo que se pode cobrar é 2 salarios mínimos interprofesionais. E o resto se estipula a través de doacións. Mira a persecución política e judicial que hubo por donar cartos públicos aos compañeros e as compañeras de Podemos. Digo porque mira as diferencias. A nós en ética non nos vai a gañar, creo que nadie en este caso. Nós non estamos aquí por cartos, evidentemente. Tampouco eu renuncio á dedicación por unha cuestión persoal. E isto quero que quede claro tamén, é persoal. Non é política, é persoal. Que nadie nos reproche despois se veñen outras concelleiras e sí que as acollen. Porque isto é persoal, é unha decisión persoal. Eu non quería deixar o meu posto de traballo. Podría compatibilizar, porque eu sou un funcionario. E podría ter o salario de funcionario e os 20.000 euros do Concello. Pero non é ético eso, verdad? Pero podría facelo. E con esos 20.000 euros podría donar 15.000 a miña organización política e quedarme con outros 5.000. Podría facelo, verdad? Pero non sería ético. Nos intentamos ser moi coherentes con isto, porque a cidadanía o merece. E non é xusto o que pasa no goberno e non é xusto como se tramitan os cartos. E eu sei que aí hai disidencia. Ainda que Juan Carlos este estipulando ahora mismo este discurso, estou convencido porque hai cosas que nos separan. Pero creo que hai unha cosa tamén clara, que é o concepto de servizo público. E o concepto de servizo público é bastante importante en política, sexamos de dereitas, de esquerdas, de onde sexamos. E non é normal que unha alcaldesa con dedicación exclusiva ingrese 43.800 euros. É concepto no que sexa, alcaldesa. Asistencias ás comisións de gobernos, 1.000 euros en novembro. Asistencias a comisións informativas, 2.200 euros. Asistencias a pleno, 950. De verdade vostede cree que iso é normal? De verdade vostede cree que por participar en reunións é normal cobrar 43.800 euros? Mais os 45.000 euros... Non, a mí non. Explicarlle á cidadanía cando se presenta. Bueno, é público, pero non informades. Son 90.000 euros. Son moitos cartos que a cidadanía saque as súas propias conclusións. Son 45.000 de salario, máis 44.000 de indemnizacións. Non é xusto. E a mí me gustaría saber a opinión do meu compañero do grupo mixto. Me encantaría sabela. Pero sei que non o vai a facer, pero me encantaría sabela. Gracias, señor Ucha. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, señor Carrera, di vostede que falto a verdade, por non chamarme outro calificativo, así o dixo vostede, porque o pleno extraordinario se fai pola mañán e nós tamén o facíamos pola mañán. Eu lle dixen que eu non estaba cuestionando o pleno extraordinario. Nun correo que enviamos á alcaldesa, o que cuestionamos é que, dado os puntos e dado que non se justificou o carácter extraordinario na convocatoria, nós entendíamos que non era unha cuestión de prazos. Por suposto que cando gobernamos fixemos plenos extraordinarios pola mañán. E o explicamos aquí e o dixemos aquí moitas veces. Por que se facían pola mañán? Por cuestións de prazos. Porque había que tramitar. E, evidentemente, os funcionarios no Concello traballan pola mañán. Entón, para poder tramitar, se o plazo remata hoxe ou remata mañán, é evidente, urxente e necesario que o levemos a pleno hoxe xa pola mañán. Pero non é o caso do que estamos a falar. Este non é o motivo. Polo tanto, nos entendemos os plenos extraordinarios pola mañán cando hai unha cuestión razonable, unha explicación a que se celebren pola mañán. Di vostede que non se modifica absolutamente nada. Home, sí que se modifica, pero non porque diga o Partido Socialista. Se modifica porque hai un informe de intervención que di que se incrementa a partida en máis de 12.000 euros. Isto é o que hai. Entón, non sei quen está faltando aquí a verdade. O compañeiro do Bloque Nacionalista Galego lles preguntaba se non podían agardar 20 días para celebrar o pleno.
Nos, dende o Partido Socialista, lle preguntamos por que non poden agardar 11 horas. Xa non lle estamos a pedir 20 días, lle estamos a pedir 11 horas. Insisto, por cuestións laborais e porque entendemos que non hai unha xustificación real a este carácter extraordinario para que se poda celebrar pola mañán. Que diferencia hai entre celebralo hoxe ás 9 ou hoxe ás 8 da tarde? O voceiro do Partido Popular, o señor Represas, fala vostede de procedimento administrativo, axilizar. Creo que non é este o punto. Está vostede errado. O mellor podemos falar deste no seguinte punto. E lle vou contestar no seguinte punto a esta cuestión que vostede argumenta aquí. Pero non no primeiro punto. Non é un procedimento administrativo que necesite axilidade, incrementar unha dedicación. Iso non é a xustificación do primeiro punto. E a xustificación que vostedes dan está aquí. A puseron vostedes por escrito. E falan vostedes de incremento de competencias e responsabilidades. E non é responsabilidade quen ten que xestionar neste Concello un dos contratos máis cuantiosos como pode ser o SAF ou como pode ser o lixo. Claro, é que a xustificación, e remato xa, alcaldesa, quería contestarlle a vostede que eu falei sempre de retribucións, polo tanto, demagoxia non, eu non indiquei de que partida cobraba ou non vostede, eu falei de retribucións, do que vostede cobra por retribucións, e vostede acaba de dicir que é público, evidentemente que é público. Insisto, aquí moitos de nós non facemos da política o noso medio de vida e non imos entrar neste xogo político das adicacións. Polo tanto, imos a absternos para non obstaculizar a aprobación, pero non estamos de acordo co modo de proceder neste sentido. Sería oportuno que nos tiñamos reunido antes e pudiésemos acordar entre todos, que creo que é bo no tema das dedicacións chegar a un consenso, nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Antes de pasarlle a palabra ao señor González Carrera, non falou de retribucións, non, estaba dicindo que eu cobraba, eu coméntolle, todos os compañeiros do Partido Socialista cobran exactamente igual, todos son alcaldes e diputados. Entón, que non queren entrar en este xogo político, pero está entrando. Sí, di por un lado. Outra cousa é, señor Ucha, que dende o primeiro momento, efectivamente, sempre mantivo o mesmo, pero que cuestione, pois que se non se merece as retribucións por estar en política, eu creo que aí flaco favor nos estamos a facer, pero bueno, lóxicamente cada un ten a súa opinión e libremente se fala, ou seja, que é democrático, por suposto. Señor González Carrera, ten a palabra. Sí, a verdade é que unha intervención dice unha cousa e outra dice outra. Vamos a externos para permitir que se aprobe. Pode votar en contra, que se vai a aprobar igual. Pero non engaña a ciudadanía. Non intenta engañar. Iso que quería decir antes, que estaba usted mentindo. Por iso dixo o anterior. Entonces, pode votar en contra, que se vai a aprobar igual. Porque xa se nota que hai unha maioría en este goberno. Xa se nota que hai unha maioría estable en este Concello. Pero veñen vostedes aquí que faltamos a verdade, que usted pediu o pleno ás 8 da tarde. Pero iba a ser extraordinario igual, dígalle a ciudadanía. Diga igual, iba a ser igual, que compatibilizar con o noso traballo. A ver, problema tendrá alguén que se traballa en unha empresa privada vir aquí a este pleno. Ahora, vostede é funcionaria, co cal non ten ese problema. Vostede non ten ese problema. Co cal, porque ten esas facilidades que llas permite a norma, non unha empresa privada. Esa é a realidade. É a realidade, Eucha, é a realidade. Segundo, os plenos extraordinarios era moi raro pola mañán, señor Bouzó. Sí, na segunda legislatura sí, porque apenas tuveron gestión. Sí, a realidade. Na primeira, mire cantos hai, vaya hemeroteca, que había continuamente plenos pola mañán. Vaya hemeroteca, non me fale da segunda. Na segunda sí están donde están, non hubo gestión. Esa é a realidade. Pero vostedes están mentindo cando falan aquí, intentan mezclar
os dous grupos que estuveron no goberno, cando intentan mezclar, cando intentan engañar, dicindo que están se repartindo salarios, etcétera, etcétera. Fale vostede do seu salario na legislatura anterior, fale dos seus compañeiros, queren embarrar, pois embarren. Ese é un problema totalmente seus, porque a mí non me preocupa nada. Durante 8 anos, vostedes entón non foron coherentes, porque estuveron xogando co diñeiro que salen das arcas municipais. Son as súas palabras na intervención anterior. Co diñeiro que sale das arcas municipais. O diñeiro que usted recibiu como concelleiro con dedicación exclusiva. Entón, non era legítimo, sí que era legítimo, porque estaban aquí legitimados polas urnas. A ver se acaban de entender que se estamos no meridiano da legislatura, que estamos legitimados para estar aquí, que vostedes non acaban de entender. E iso é un gran problema, porque, desde logo, falar aquí de separarse, xuntarse, ética. Home, se ustedes teñen oportunidade de xuntar 11, xúntense co Demo, se fai falta. Xúntase co Demo, fíjese ben o que estou dicindo. Non é poder. Xúntase co Demo. Eso sí que o teño máis que claro. Non me veña, porque aquí a cuestión é que a suma de A. Iso é unha realidade que máis estamos. Co cal, aquí traise 2 puntos máis que justificados. Este punto podía quedar para dentro de 15 días, pudo haber traído fai 15 días atrás, pero sai un pleno extraordinario e traise un punto máis debido a que se pode perfectamente e é unha facultad que ten a alcaldía. Moitísimas gracias. González Carrera, e ten a palabra o señor Bouzó. Ben, como condensar tantas cousas en tan pouco tempo, non? Primeiro, unha cuestión formal, non? Vostedes falan da convocatoria do pleno, de que é totalmente en tempo e forma. Se nos vamos ao informe de secretaría, no punto segundo, o que indica é que a proposta de acordo someterase a ditame da Comisión Informativa de Contas e Facenda e no caso de non someterse a ditame deberá ratificarse a súa inclusión por urxencia por maioría absoluta. Non o digo eu, dio a secretaria habilitada nacional, que para unha cousa vale e para outras non, non? Entón, sempre se escudan nos informes da secretaría, pero resulta que, pois agora, obvian o que aquí inclúe. Nos remitímonos a ese punto do informe de secretaría. E despois, mire, había unha cuestión na que non quería entrar porque non levaba nada, pero claro, que a alcaldesa continuamente está intentando dicir que é mentira o de que ela percibe por asistencias as contías que non inventa ninguén, están publicadas na página da Deputación Provincial. Pois, home, é un pouco xogar a facerse trampas ao solitario, non? Porque están aí os datos e claro, vostedes si ten a dedicación exclusiva a este concello e percibe asistencias a outros órganos e, ademais, pois lle retribúen eses viaxes nos que vostede fai de turismo por todo o mundo, non me molesta, pero a cuestión é que se vostede está percibindo un salario por estar dedicada exclusivamente ao Concello de Ponteareas, aínda que sin ninguna competencia máis que a alcaldía, pero resulta que, mire, esta mesma tarde vostede vai estar en Marín, pero se collemos a xenda anterior, vostedes paseouse por Sanxenxo, por Coruña, por Pontevedra, por Madrid, por Berlín. Home, ser alcaldesa dende Berlín e dende Madrid, home, vaime permitir que é un pouco complicado, non? Entón, claro, decir que ten unha dedicación exclusiva e plena a este concello, hombre, pois que me lo diga desde Berlín, pois non sei se me será moi creíble, señora alcaldesa. Mire, vostedes din que non é unha cuestión que vostedes non queren facer o que nos dicimos, que nós o que queremos é deixar pasar o tempo a ver a que chegue outro pleno. Non, nós non queremos deixar pasar o tempo. Nós o que queremos é que se use eficientemente o diñeiro de todas as veciñas e veciños. E vostedes poñen na nosa boca que dicimos que uns traballan máis que outros. Non, dio a súa proposta. A súa proposta di que é necesario incrementar o salario do señor Montes porque dedica un traballo, porque dedica un tempo tremendo ao traballo neste concello. E os demais concelleiros que? Que hai concelleiros que están as casi 24 horas do día traballando nese goberno e non nos doen prendas en decilo. E que pasa? Que non teñen os mesmos dereitos a incrementar o salario que o señor Montes? Ou é que uns poden ter dereito a asignacións exclusivas, a dedicacións exclusivas e outros non? Por favor, non sexan vostedes tan demagogos. E, ademais, faime gracia, señor González Carrera, dúas cuestións que dixo e xa remato, non? A primeira é que non había xestión. Carai, pois para non haber xestión vostedes aproveitan de narices. Vostedes aproveitan de narices. Que si residencia, que si escuela infantil, que si depuradora, si non fora por ese último mandato do BNG, pois a ver con que se sacaban vostedes as fotos. E xa para rematar, vostede dicía que o BNG se vai falta xúntase co Demo. Mire, o que quería ser alcalde pactase con quen pactase con tal de estar no sillón da alcaldía non era o BNG. Vostede non pode decir o mesmo, nada máis. Moitas gracias, señor Bouzó. Sí.
Gracias. Como o voceiro de ACIB me chamou mentirosa, gustaríame que retirase esas palabras, porque eu non dixen que non ia ter un carácter extraordinario ás 8 da tarde. Non puxen en cuestión o carácter extraordinario do pleno. En ningún momento. Lle pido que escoite en canto aos problemas que teñen os funcionarios para acudir a este pleno, señor Carrera. Aquí, hoxe, faltan compañeiros por cuestións laborais. E esta concelleira que lle fala, hoxe, terá que quedarse ata as 5 da tarde para facer o traballo que non está facendo mentras está aquí sentada. Iso son problemas que o pasado 28 de marzo tiven que acudir a Madrid para falar deste tema. Polo tanto, os funcionarios sí temos problemas á hora de desempeñar o noso traballo. Falar non ten cancelas, señor Carrera, pero sí temos problemas os funcionarios. Señora Fernández, escoite o vídeo e mire o que dixo usted na súa intervención. A ver se mentiu ou non mentiu. Que usted atrapallouse e dixo unha cosa e despois dixo outra, pero despois escoite na casa con calma e mire a ver o que dixo. Eu non teño ningún convite en quitar esa expresión, ni moito menos porque na dialéctica que a veces utilizamos pode salir, que tampouco ten nada de malo que dixera usted que mentiu. Pero, bueno, fora deso. Eu non teño un convite ningún a quitar. Muchas gracias, señor Carrera. Pasamos a votación. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a aprobación provisional da segunda modificación puntual número 1 do Plan Xeral de Pontareas no ámbito de equipamento deportivo. Ten a palabra a señora Fernández Taboas. Sí, bo día a todas e a todos. Traese hoxe aquí esta segunda aprobación provisional que ten lugar para dar resposta a un requerimento por parte da Consellería de Urbanismo da Xunta de Galicia. Polo tanto, paso a ler os acordos. Non entro máis a fondo porque son temas menores, cuestións técnicas que non modifican sustancialmente o documento e que non son máis alá que unhas deficiencias sinaladas neste requerimento. Propónse ao Pleno da Corporación Municipal, primeiro, aprobar provisionalmente a segunda modificación puntual número 1 do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Pontareas, de conformidade coa documentación elaborada por Marquina Calvo Territorios e Estrategias SCP, condicionado aos requerimentos establecidos nos informes sectoriais e no informe técnico. A presente proposta ten por obxecto someter novamente a aprobación provisional polo Pleno da Corporación a modificación no seu conxunto, incluindo tanto o documento originalmente aprobado como as modificacións introducidas a efectos de dar resposta ao requerimento formulado pola Consellería. Segundo, o expediente completo, debidamente diligenciado, será remitido á Consellería competente en materia de urbanismo. A Consellería, no prazo dun mes, examinará a integridade do proxecto de plan. De apreciarse algunha deficiencia, requirirá a súa emenda. Ata o cumprimento efectivo do requerimento non comenzará o cómputo do prazo legal para a resolución sobre a aprobación definitiva do documento. Corresponde á persoa titular da Consellería competente en materia de urbanismo a aprobación definitiva da modificación puntual no prazo de 3 meses. Terceiro, o acordo de aprobación definitiva deberá publicarse no prazo dun mes dende a súa adopción no Diario Oficial de Galicia. Xunto coa publicación deste acordo, publicará esa indicación das medidas adoptadas para o seguimento dos efectos no medio ambiente de a referencia á dirección electrónica na que figurará o contido íntegro da modificación do plan ao dispor do público, de conformidade co disposto polos artigos 82 e 88.4 da Lei 2/2016 do 10 de febreiro do Solo de Galicia e 70 da Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora das bases de réxime local. O Concello deberá publicar no BOP a normativa e ordenanzas da modificación aprobada definitivamente unha vez inscrita no Rexistro de Planeamento Urbanístico. Por lo de agora, nada máis. Muchas gracias, señora Fernández Taboas. Ten a palabra o señor Ucha.
Sí, eu dúas cousas. Eu creo que Juan Carlos non se debería disculpar solo pola de mentiroso. Non exijo unha disculpa ni moito menos. Simplemente que cuidado con lanzar ese mensaxe sobre o funcionariado. Funcionariado hai moi variado, de moito tipo, son millóns de persoas. Eu sou funcionario, orgullosamente funcionario, que me coñece no meu posto de traballo, pois podería opinar sobre min e podría opinar sobre a miña entrega e o meu bo facer profesional. O que acaba de decir de que os funcionarios temos máis facilidades a asistir aos plenos non é certo. Non é certo. Os dereitos están estipulados pola legislación. Temos os mesmos dereitos, exactamente os mesmos dereitos. O que pasa é que hai algúns postos de traballo onde esas horas non se retribúen e outros postos de traballo onde sí. Sabes que pasa? Que hoxe, por eu estar aquí, o meu centro sufre un cambio logístico brutal e o meu alumnado perde o seu dereito a dar clase. Digo porque isto é importante. Isto é moi importante. É dicir, que eu estexa hoxe aquí ás 9 da mañán ten unha repercusión persoal, evidentemente, pero xa cando te presentas as seccións a asumes, pero no teu centro de traballo ten moitas repercusións. E como eu, supoño que Vanessa, supoño que Francisco Jesús e supoño que outras moitas persoas que se dedican a política sendo funcionarias. Entón, creo que é importante non facer esa loita de funcionarios en empresa privada, porque hai xente na empresa privada que se pode permitir estar aquí perfectamente sin ningún tipo de repercusión, e hai persoas que están na empresa privada que nunca jamás se va a poder permitir estar aquí, pero hai funcionarios que tampouco se va a poder permitir estar aquí. Porque para estar aquí non só hai que conciliar o posto de traballo, hai que conciliar outras moitas cousas. Non vai de funcionarios ou traballadores das empresas privadas. Vai de realidades. Isto xa falamos algunha vez, que non contribuímos nada ben a política se non facilitamos o acceso. Por eso, insisto, nós estamos de acordo en que cobren os concelleiros. E estamos de acordo na proposta de que Cristian Montes cobre unha dedicación exclusiva e que se dedique exclusivamente a concellería, igual que nos gustaría que se dedicara toda a corporación. Nos encantaría, todo o grupo de goberno, porque sería beneficioso para o povo, indiferentemente que nós non coincidamos coas políticas. E logo, sobre pactar ou non pactar ao Bloque Nacionalista Galego, que pena que a cidadanía non se vai a enterar do que pasou entre as eleccións municipais e o día da elección da alcaldesa. Que pena. Que pena, Que pena que eso non poida ser público. Que pena que non houbera eso, que non estuvera eso como os plenos gravados. Que pena, Juan Carlos. Porque entonces sí que, oye, cada quen está en dereito de cambiar de opinión. Pero, hombre, acusar ao Bloque Nacionalista Galego que pactaría con non sei quen, que non sei canto, e o día que o diga Juan Carlos, que tería pactado con quen fose para ser alcalde, eu creo que aí, ese tema eu non o saquei nunca, o sacaches ti. Eu non o saquei nunca, o sacaches ti. Entonces, eu creo que aí metiches un pouco a pata, Juan Carlos, creo, Eu non vou a facer carnaza con eso, porque creo que Pontevedra en Común non é este tipo de organización, sino o vamos a facer, e creo que as compas do Bloque acaban de actuar parecido, e creo que está ben, porque si no mezclamos todo no barro, e ao final nadie se entera de nada. Dito isto, vamos ao que nos ocupa. Silvia, queres pasar por isto como un tema menor? Non é un tema menor, Estamos falando outra vez máis de levar o centro de saúde a unha zona que, bueno, xa falamos moitas veces da idoneidade ou non, pero tamén é certo que aí hai varios factores que se entremezclan e que nunca dá de resposta. Que interese, Silvia, que interese hai nesas parcelas? Que interese real hai nesa zona? Porque nós non o acabamos de entender, e de verdade que o estamos intentando buscar e non o damos atopado, porque é difícil manejarse, pero que interese hai nesa zona? Porque o interese de que hai unha clínica privada enfrente, vale, é certo, pero, bueno, non pode ser o único, eu creo que hai algo máis. Eu creo que se chama pelotazo. Sinceramente, creo que se chama pelotazo, Silvia. Non sei se eres consciente ou non, supoño que sí, porque eres unha persoa moi inteligente e creo que sí eres moi consciente desto, pero casi me gustaría máis que foras ignorante nesto. Porque o peso da túa mochila para unha compañeira de 30 e pico anos, de aquí a moitos anos vai ser terrible, porque cando eso se materialice, cando todas esas zonas sexan outra vez o centro da especulación de Pontareas, entonces falaremos de 20 anos atrás e nos diredes non faledes do pasado. Claro, que para entender o presente hai que falar do pasado. E aí hai pelotazo, seguro. Por que se non ese empeño en levar a pista de atletismo aí, ese empeño en levar a centro de saúde aí? Por que ese empeño? Porque para isto modificar esa opción, pero para outras cousas non, Juan Carlos, te referías a eso. Non, claro, que é curioso, porque cal é o empeño? Que interese hai nesas parcelas da zona? De verdade, esa a zona onde queredes que creza Pontareas?
Estaría guai saber o nome e apelidos das propietarias e dos propietarios de todos os terrenos. Ademais de un informe de impacto sobre un centro de saúde en frente dunha clínica privada. Iso tamén sería interesante. E o impacto tamén das infraestructuras necesarias, que xa falamos algunha vez. Que impacto vai ter esas infraestructuras necesarias para dotar ese centro de saúde, para entrar ambulancias, sair ambulancias, entrar persoas, sair persoas, entrar vehículos, sair vehículos? Que impacto vai ter sobre o medio natural? Que impacto vai ter sobre a mobilidade da zona? Que impacto vai ter sobre os circuitos que fan os profesionais médicos e as ambulancias? Como van a ser os tempos? Porque de eso nunca se fala. Isto parece que é final construir un edificio bonito para tapar as penurias da sanidade pública e que está desfacendo en todos lados. Para mostra aquí al lado. Simplemente hai que ir 8 kilómetros e vemos o centro de saúde de Porriño. É o claro exemplo. Un edificio precioso, pero unha sanidade pública penosa. E este é o problema real de fondo que a concelleira non vai a responder. Moitas gracias, señor Ucha. Señora Fernández. Ben, pois o que traen hoxe aquí con este carácter extraordinario é a modificación puntual que pretenden facer sobre os 27.985 metros cuadrados que antes no PSOE estaban calificados como solo rústico de protección forestal e que agora pasan a ser un solo urbano consolidado. Tamén modifican a clasificación do solo. Antes, 21.903 metros cuadrados eran de equipamento deportivo e agora se reducen a 10.794 e 5.610 para equipamento sanitario para levar o centro de saúde e 7.000 para aparcamento. Ben, houbo xa un requerimento da Xunta o 27 de maio do ano pasado no que lle requería que non constaba de licencia municipal, sinatura do equipo redactor do planeamento, sinatura do órgano competente do Concello, publicación do acordo de aprobación inicial no DOGA, documentación achegada en formato erróneo, e todo isto para explicar ese goberno que decía antes o señor Francisco Jesús de que intenta axilizar e facer o bo traballo canto antes e o procedemento administrativo na maior brevidade posible e presumir de eficacia. Aquí ten o exemplo da súa eficacia, señor Francisco Jesús. Informes sectoriais que tiveron que recabar vostedes con posterioridade do Instituto de Estudios do Territorio, de Patrimonio, Augas de Galicia, Diputación de Pontevedra, etc. A aprobación provisional a ian traer vostedes ao pleno de outubro de 2024 o retiraron e o trouxeron finalmente en xaneiro de 2025. E o 12 de febreiro se enviou á Xunta de Galicia para a aprobación definitiva. E o que a señora concelleira fala de temas menores, pois é un requerimento da Xunta de Galicia, da Dirección Xeral de Urbanismo, de data 28 de febreiro, de nada máis e nada menos de 3 páxinas. Nestas 3 páxinas, pois lle din que as consultas previstas na lei respecto de empresas ou entidades titulares de sistemas de infraestructuras non se fixeran, que hai un erro na numeración dos documentos, que o expediente non está ben ordenado, isto para a eficacia do señor Francisco Jesús, porque a lei de procedemento di que o expediente administrativo é o conxunto ordenado de documentos e actuacións que sirven de antecedente e fundamento á resolución administrativa. Esta é a súa eficacia, señor Francisco Jesús. Informe de viabilidade urbanística que non existe e que se recolle no informe de secretaría, nada máis e nada menos. Un documento que non se descomprime. O informe da conferencia hidrográfica condicionado, que é necesario rematar as obras de ampliación e por eso vostedes tiveron que asinar o 11 de marzo con Aquaes o inicio da posta en marcha, que non sería posible se o goberno anterior non tivese conseguido esa infraestructura para aquí. Non consta informe de intervención, que o tiveron que facer vostedes o 12 de marzo. Esta é a súa xestión, esta é a súa eficacia, isto é o ben que fan vostedes as cousas e por iso estamos hoxe aquí ás 9 da mañán.
E por iso estamos hoxe celebrando un pleno extraordinario, porque vostedes son incapaces de tramitar correctamente este expediente. Esa é a justificación de que hoxe teñamos que estar aquí. De momento, nada máis. Muchas gracias, señora Fernández. El señor González Carré. Sí, o que se trae aquí a esta sesión plenaria é pois, para subsanar algo que cando se inicia calquer expediente sempre suele suceder. A verdade é que decir aquí de que si tan ben facemos o traballo como non hai erros, mire, sin algo nos diferenciamos algúns para que nadie se sinta aludido, e que defendemos aos traballadores municipais, públicos, sean funcionarios, laborais, a todo o mundo. Defendémolos polo seu traballo, a súa implicación, a súa dedicación e a súa honradez. Pero que vostedes veñan aquí a decir de que facemos as cousas e que presumimos e despois facémolas mal, eu ainda recordo a aprobación daquel pliego do SAF, do goberno BNG-PSOE, e había que publicalo no boletín europeo e mandaron en gallego e vi de volta. Si vostedes son así tan eficaces cando queren obsesionadamente, pois sí, porque sí, saben que logramos con iso? Que despois cambiou a lei de contratos do Estado e despois hubo que volver a contratar e facer outro pliego. Esa é a súa gestión. Esa é a súa gestión. Co cal, de verdade, podrán decir daqui e desta persoa que está falando que queiran, pero a hemeroteca é unha realidade. Señor Ucha, yo digo con toda franqueza, usted vai seguir dicindo, é lícito, hai que ter cuidado nas formas, nas cousas, conforme outras cousas. Que diga que isto é un pelotazo urbanístico, Dios mío, por favor. Ahora se achega a pista de atletismo. Bueno, ahora estamos intentando adquirir outros terreos. Hai que mirar primeiro o ADN do propietario. Por favor, só lle pido iso no aspecto de que conforme para unhas cuestións, aunque non sea para moitas, é coherente, intenta tener un razonamento dicindo que sempre defende iso. Este tema tamén é un tema moi susceptible, porque a miña honradez non me pode pôr en dúda. A miña honradez non me pode pôr en dúda. Está falando do centro de saúde, dos terreos, está falando dos terreos del atletismo. O terreo del atletismo, pois tuve moita gestión en esa cuestión, bueno, aparte que me correspondía, é unha cuestión do goberno, entonces lle pido que seamos cautos con esas cousas. Aquí ahora xa nadie fala porque vai o centro de saúde para aí. Aquí ahora nadie fala porque se comprou eses terreos do centro de saúde. Pero que sí é certo que aquí moitos tiñan que, dunha vez por todas, recoñecer de que durante moitos meses estuveron engañando a cidadanía. O Partido Socialista quería facer o centro de saúde na antigua nave de Aceros, en Granitos, cando sabía que os seus socios do goberno non iban a entrar en esa cuestión. E aparte que era acertada, porque meter un centro de saúde dentro dunha arteria principal do casco urbán, para mí non é acertada. Para mí non é acertada. Despois intentaron vender de que iban a comprar un terreo, o terreo entrando para Canedo, que ten ahora mismo, por suerte, pois aquela torreta están aniñando dúas cigüeñas. Pero tamén tiñan que decir aquí, moi altamente, é claro que ese terreo costaba máis de 3 millóns de euros adquirilo. 3 millóns de euros adquirilo, que non temos capacidade ni a tendríamos, e sería unha barbarie facer unha cousa desas. Porque eses terrenos son privados. Hemos adquirido 5.000 metros en esta zona para o centro de saúde, donde non chegou pouco máis nin a 100.000 euros. Iso é gestión. Tienen ustedes as voltas. Fan vostedes vídeos intentando novamente lastimar, facer daño, meter o dedo na ferida, na llaga, de que está ao lado de un centro privado. Fan ustedes vídeos dicindo que é un beneficio para unha concelleira desta coalición. Me parece indigno, señor Bouzón. Indigno. Indigno. É moi indigno, é entrar en cuestión moi persoales. Creo que vostedes xa fixeron de todo en estas sesións plenarias contra esta concelleira. E de verdade que hai cousas que nos estamos pasando esa barreira, nos estamos pasando de frenada, e cando nos damos conta despois dos daños feitos colaterales, pois moitas veces sentimos desde logo esa situación que non debía jamás pasar esa barreira.
Eu teño claro e fareno sempre. E non teño ninguna dúda da honradez da señora Raquel Planas, se o digo aquí, ni ningún membro desta corporación, deste goberno. Se non, sería o primeiro en irme daqui. E os meus compañeros estou convencido que tamén. Ixe é o real. Vostedes sí que a mellor deberían facer un pouco de reflexión e algún examen de conciencia en aspecto de que hai cousas que se están pasando de frenada. Sigan así. Nos arroparemos esta concelleira, nos deixaremos sempre a seu carón e teño máis que claro que non hai ningún interés aí. O único interés que ten este goberno é que se faga un centro de saúde novo. O único interés que ten este goberno é que mellora a situación do centro de saúde. O único interés que ten este goberno é que ese centro de saúde teña os facultativos máis que necesarios para que en ese centro de saúde. Iso é o único que ten. E este grupo ten o máis que claro. Co cal, nos apoiaremos sempre ese tipo de intervencións, actuacións, e que desde logo partan, en este caso, do goberno e se pasan dun socio de goberno, porque para iso son as coalicións de goberno, para o que haya que discutir no despacho, e para fora salir todos un frente común. Esa é a gran diferencia dos e dos outros, non vou dicir os colores, de momento nada máis. Muchas gracias, señor González Carrera. Ten a palabra o señor Bouz. Ben, a verdade, señora concelleira de Urbanismo, fraco favor lle está a facer a Xunta a vostedes, Vostedes se querían pasar por isto o máis rápido posible, coas maiores presas, coa menor transparencia posible, procurando coller o escurantismo por bandeira con este tema, que nos salpique o menos posible, e veña a Xunta a poñerlles pau nas rodas, a pedirlles que modifiquen documentación. Estalle salindo un pouco regular esta xestión, non? E agora, faime gracia que agora escudas, non? Son informes, es burocracia. No pleno anterior tamén había informes que decían que había que, se non había comisións informativas, que había que votar unha urxencia, e os informes nese caso non interesaron, non? Entón aquí os informes cóllense segundo para qué. Mire, nos non nos imos cansar de repetir o mesmo que levamos dicindo dende que se iniciou esta tramitación, porque isto, unha vez máis, é un novo trámite nese proceso de recualificación urbanística destes terreos no Alto da Gloria. E non imos parar de repetir que son os terreos que pretenden construir un novo centro de saúde fronte á clínica privada familiar da señora Plana. Non o dixemos nós, ela mesma o dixo neste salón de plenos, é un negocio familiar no que eu boto unha man, que é moi digno e nada que reprochar a iso, non? Agora, que queiran ocultar esa construción fronte a unha clínica privada, bueno, pois vostedes dicen que é indigno. Pois consideren o indigno que queiran, pero nós non imos calar, non imos a deixar de denunciar o que está acontecendo e o que vostedes están facendo con iso, porque ademais aquí é que nos coñecemos todas e todos, é que non podemos, ninguén pode ocultar quen son os propietarios dese terreo. Dicía o señor Francisco Jesús, é que está publicado, e xa non é só que coincidan os apelidos de xente entre sí, e que ademais sabemos quen son, e que ademais os que temos responsabilidade de goberno sabemos quen son, e os que temos responsabilidade de goberno neste Concello sabemos que os que poñían trabas a facilitar terreos para o Concello agora teñen total disponibilidade, segundo vostedes nos comentan. Entón, claro, vostedes que digan que non, que é indigno que facemos nós, pois vexan como de digno é o que están facendo vostedes. Vexan esa dignidade a ver onde está quedando. Porque, claro, vostede decía, ademais, no anterior punto, claro, que no mandato anterior que non houbo xestión. Eu repítolle, para non haber xestión, agora están podendo facer esta cuestión que algúns califican de pelotazo urbanístico, están a podendo facer grazas a que hai aprobado un plan urbanístico o que vostedes sempre se opuxeron. Agora poden facer os seus negocios, os seus chanchullos, grazas a que hai un plan urbanístico. E vostedes poden facer modificacións grazas a que hai plan urbanístico. E aquí ninguén pode dicir que non, porque a hora da verdade levantan a man toda a bancada. Entón, cando levantamos a man, estamos avalando eses comportamentos. Miren, vostedes insisten, non? Que os outros terreos eran moi caros, estes foron máis baratos e tal. Non é unha cuestión de que sexan máis caros ou máis baratos. Aquí é unha cuestión de que o PP se emperrou neste espazo. E claro, dicía ao principio, a Xunta está poñendo as paus nas rodas, está mandando, requerindo modificación de documentación continuamente. Claro, é que incluso
a altos cargos de sanidade, lle sorprende tremendamente que vostedes insistan teimosamente nesta ubicación. E hai altos cargos de sanidade que non entenden esa teima a conto de que ven, porque vostedes ata os membros do seu partido yo ocultan, simplemente lle din que ten que ser, e que ten que ser, e que ten que ser. E vostedes venden isto como unha gran necesidade. Eu propóñenles aquí un reto. Saian vostedes á rúa e pregúntenlle á veciñanza que leva 5 semanas agardando unha cita co seu sanitario, co seu médico de atención primaria, si o que lle surxe é ese novo centro de saúde ou o que lle surxe é que se dote do persoal suficiente o centro de saúde actual. Porque nós insistimos, e non nos cansaremos de insistir tampouco, para que queremos un centro de saúde se non hai persoal sanitario? Xa yo digo eu, la culpa é de Pedro Sánchez. Iso é o seu argumento, o de sempre. A culpa sempre é dos demais. Iso sí, cando aparecen aquí persoal, quen sale facéndose a foto dicindo que mandaron a 3 persoas novas é o Partido Popular. Aí xa non é Pedro Sánchez. Entón, claro, vostedes, para o bo é unha gran xestión do Partido Popular, para o malo a culpa é de Pedro Sánchez. E minten, e minten, e minten. Aquí, no último pleno, a señora Raquel Plana dixo hai 15 médicos. Claro, hai un cupo de 15 médicos. Ese é o cupo. A realidade é ben distinta. Porque o día seguinte houbo quen se preocupou de ir ali. E os 15 médicos quedaban bastante lonxe, señora Plana. Entón vostedes siguen obsesionados coas súas cuestións porque o seu obxectivo é ese, o de beneficiar os seus, o de cumplir os seus caprichos, os caprichos dos seus e cueste lo que cueste, caiga quien caiga. Esa é a súa teima e mentres a situación sanitaria sigue sendo crítica. Porque mentres vostedes se emperran nesta cuestión para beneficiar a esas persoas, a realidade é que as veciñas e veciños están padecendo unha situación crítica. Porque, insistimos, hai persoas en Ponteareas que necesitan axuda e levan un ano agardando por unha cita dun psicólogo da Unidade de Saúde Mental de Ponteareas. Esa é a atención que temos. E, segundo vostedes, vai resolver todo un novo centro de saúde. Pois eu fagolles unha proposta. Todo ese persoal que vai a resolver no centro de saúde a situación crítica da sanidade actual, deriven agora ao centro de saúde Ponteareán, deriven á unidade de saúde mental actual. Es que non hai espacio. Bueno, como están tantas consultas de atención primaria vacías, de médicos de familia vacías, pois destinen eses espazos á unidade de saúde mental. Nada máis polo de agora, que xa sei a alcaldesa que rematei o tempo. Moitas gracias, señor Buzo. Eu creo que por vostedes non habería institutos, non haberían, porque para facelo había que construílos. E agora mesmo hai 3 máis dos que había. Si por vostedes fosen, non se facía nada. Claro que hai problemas de médicos, pero tamén temos un problema estructural, que é un novo centro de saúde. E por iso, para nós, o prioritario e imprescindible, e por iso é extraordinario, traer canto antes a subsanación destos requerimentos. É un trámite administrativo, é unha proposta nosa, porque o consideramos urxente. Claro que sí, que vostedes o mellor non querrían un centro de saúde, pero eu que recordo, antes de finalizar o seu mandato, sí que dixeron públicamente que querían un novo centro de saúde. Agora mudou as cousas? Eu creo que non. Estamos todos de acordo que queremos un novo centro de saúde. Que a vosa política, a vosa demagoxia di es que está beneficiando. Bueno, eu creo que en frente do Colexio Santiago Apóstol ou da Inmaculada ou de calquera iniciativa privada, podese facer calquera iniciativa pública. Es que aquí vivimos en España, non vivimos en China, non vivimos en Venezuela. Aquí hai iniciativa privada. Hai iniciativa privada. E, aparte, asistencia pública e servicios públicos. E se poden instalar onde a lei do solo o permita. Es que parece increíble que haxa que dicir iso. Pero cando esteamos con un novo centro de saúde, nós o único que queremos facer é construílo canto antes, facelo canto antes, que haxa, que vaya todo o mundo, que estea cheo de médicos e tamén pois que sexa
máis digno posible. Por iso, para nós, é importantísimo e fundamental. É unha das obras prioritarias que este goberno quere conseguir. Sí, señora Fernández, eficacia desa da que vostede fala é a que ten este goberno. E nós, a única, o que temos que facer é impulsar estes expedientes. Non temos que tramitar nin administrativamente, nin técnicamente, ningún destes informes. Polo tanto, o noso comedido é este. O que non fixeron vostedes cando gobernaron. É dicir, vostedes tiveron a oportunidade de dotar a Pontareas e de darlle a Xunta uns terreos para facer ese centro de saúde que nin contemplaron unha bolsa de terreos no plan xeral ese do que tan orgullosa está vostede, nin logo cando tiveron a oportunidade de decidir onde implantar esta nova infraestructura non o fixeron. E ademais de non facelo, non se puñan nin de acordo entre vostedes. Tuveron máis de ano e medio a liortas entre uns e outros. E, por suposto, señor Ucha, que estou moi orgullosa da ubicación que terá o novo centro de saúde, porque urbanísticamente, co plan xeral que temos aprobado, é o mellor sitio que podemos ter. É hacia onde naturalmente deben ir estas instalacións. Por qué? Porque as infraestructuras previstas neste plan xeral tamén son por aí. Tanto o enlace da variante da A52 como ese anillo que vai a circunscritar Ponteareas, non? E despois, falan vostedes de que nos que se gastamos, se non gastamos, señor Bouzó, vostedes en infinidade de ocasións saíron dicindo que os seus terreos que propuñan eran de balde. Pero vostede que pensa? Que os iban a regalar? E que se pensa que os iban a regalar estaba moi equivocado, ou o que quería era enganar a cidadanía. Polo tanto, para nós, por suposto que é unha infraestructura esencial. A que temos é de todos coñecidos que está obsoleta. Construíuse no ano 86. Tiña apenas, pois, vou a ler aquí, tiña, mira, 18 consultas para dar cabida a unha poboación de 17.000 habitantes. Agora é punto de atención continuada, dando atención a Ponteareas, Mondariz, Mondariz Balneario, Covelo, As Neves e Salvaterra de Miño. É dicir, ata 44.000 persoas. O que necesitamos é un centro de referencia. É un centro que teña o solo axeitado, con aparcamento, con capacidade de crecemento. Non podemos seguir anquilosados nesa edificación. Porque ao igual que para calquera persoa que vai ao seu primeiro posto de traballo, persoas recén tituladas, pois lles gusta estar en instalacións cómodas e que poidan atender a cidadanía sen estar así pegadiños uns aos outros, pois o mismo pasa aquí. Posibilitaría ter máis consultas e máis capacidade de que veñan novos médicos para atender as persoas de Ponteareas. Por lo tanto, este é un paso máis que dá este goberno para poder dotar a Ponteareas dunha infraestructura fundamental. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Ucha. Por partes. Juan Carlos, eu estou de acordo co tema do barro e co tema das líneas persoais. Incluso algunha vez o falamos, ti máis eu, que ti tes unha encrucillada persoal comigo e bueno, conseguimos algún día falalo, ahora xa. No, pero mira ao seu redor. Hoxe neste pleno, mira ao seu redor, quen baixa o barro. Eu sei que vostede non o fai, pero mira ao redor o que pasa. Porque eu non o fixe público, falei coa alcaldesa algunha vez, ou falei coa concelleira Silvia algunha vez. Fala vostede dos vídeos de Miguel Bouzó, do vídeo, nós tamén facemos vídeos, eu mirei o vídeo de Miguel Bouzó e non vexo que tampouco haya especialmente ningunha falta de respeto. Sabes o que é perigoso? Facer perfiles falsos en redes sociais para atacar a contrarios políticos. E neste pleno, hoxe neste pleno, temos un exemplo claro. Sí, temos un exemplo claro. Bueno, aquí se atacou ata os fillos de concelleiros. Aquí se dixo con nome e apelidos onde vivía o meu bebé. E eu falei coa alcaldesa e teño que recoñecer. Non sei que fixo a alcaldesa, pero pararon as cousas. Así que de baixar ao barro é a primeira vez en 2 anos que digo isto públicamente. O dixen privada bastantes veces. E creo que ti me escoitache unha vez. Entón, de baixar ao barro, a dereita sabe moito. Eu non vou a defender, non vou a pôr a man no lume por a xente do Bloque ou a xente do PSOE, non a vou a par porque non coñezo as súas organizacións e non sei como traballa. Pola miña organización, sí.
Na miña organización non se crean perfiles falsos sabendo que son perfiles falsos para atacar a contrarios políticos e decir mentiras e cousas perigosas en redes sociais. Eso non o faremos jamás, porque supera unha línea moi peligrosa. O dixen outro día. Nos jamás faremos cos contrarios, cos contrarios políticos o que fixeron con nós. Jamás. Porque hai líneas que non vamos a superar. Acabo de consumir o 66% da minha intervención para decir isto, pero creo que é importante. Creo que é importante que a CIPO sepa. Porque hai diferencias tamén no goberno, en estrategias. Hai diferencias. Sobre o tema que nos ocupa, o tema de sanidade pública, eu creo que hai que escoitar o que sucedeu o domingo en Santiago. Creo que hai que escoitar o que sucedeu, Silvia, de verdade. Eu non sei se vostede considera de verdade que é o mellor lugar ou non, pero o tempo quitará ou dará razóns se isto que está sucedendo hoxe é ou non, en lugar de chamarle pelotazo, vamos a chamarlle especulación urbanística. O vamos a ver co paso do tempo, porque evidentemente non somos pitonisos. O problema da sanidade pública e o problema en xeral, vostede agora dixo que era que un centro de salud obsoleto, outras veces decides que a culpa é de Pedro Sánchez. Eu creo que o problema é o neoliberalismo. A alcaldesa acaba de decir moi ben. A iniciativa privada e pública. O que pasa é que hai sectores que a iniciativa privada e pública, pois igual, se choca, sabes? Porque a sanidade, a educación, a vivenda é un dereito. Cal é o problema da vivenda? O problema da vivenda é un problema ideolóxico, alcaldesa, e a sanidade tamén. Entendemos a sanidade e a vivenda como bens de primeira necesidade ou entendemos a sanidade e a vivenda como bens de mercado. E iso que nos diferencia a dereita e a Pontareas en común. Nós entendemos a vivenda, a sanidade, a educación, as infraestructuras e os servizos básicos como servizos básicos. E esa é a diferencia. Eu creo que é aí onde hai que reflexionar. Moitas gracias, señor Ucha. Ten a palabra a señora Fernández. Gracias. Ben, señor Carrera, estamos aquí para falar da súa xestión, da xestión do seu goberno, do que vostede forma parte, non para falar de outras xestións, que, por certo, están tamén contidas aquí, porque hoxe poden vostedes traer isto aquí, porque hai 14 millóns invertidos do Goberno do Estado na depuradora, senón non ian poder traelo. Que decía vostede do Pexón, señor Carrera? De que presume? Por que presume vostede que levan un centro de saúde a donde o van levar? Se non é polo Pexón que nos aprobamos, e que vostede foi denunciar ao xulgado, e que o xulgado non lle deu a razón. Xa que vostede acaba de afirmar aquí que a pista de atletismo é unha cousa súa, escoite, por favor. Igual que escoite as persoas que se manifestan por unha sanidade pública e de calidade. Porque o venres pasado estivemos nunha concentración no centro de saúde. E a CIP non estaba ali, e o Partido Popular non estaba ali. E nós estamos a pelexar por un centro de saúde que funcione correctamente. Porque di a concelleira que imos ser un centro de referencia. Non xa somos. Xa somos un centro de referencia. Somos un centro de referencia onde non ter médico. Hai xente en Pontareas que ten un médico en Covelo e que di, non me cambio nin loco. Así que xa somos un centro de referencia, por desgracia. En canto ao centro de saúde, está moi ben alonxalo do pobo, moi ben, e din vostede que pagaron moi pouco polos terreos. Home, e se o siguen alonxando máis e afastando máis, seguro que pagan menos. Inda pagarían menos. Expliquen aquí a diferenza de prezos na compra dos terreos para o centro de saúde e para esa pista de atletismo que seguen emperrados en construir, e expliquen por que os técnicos da Xunta de Galicia cambiaron de idea e tiveron que dar volta atrás cando xa había un terreo destinado para o centro de saúde. Un terreo, por certo, co que se falou con toda a oposición. Toda a oposición nos reunimos e expresamos o noso parecer ao respecto. O respecto de ACIP era o centro de saúde onde está. A súa ineficacia, señora concelleira, que é vostede responsable de que isto vaya a bo porto, e vostede a responsable, a súa ineficacia nos ten hoxe aquí e perxudica laboralmente a moitos dos concelleiros e concelleiras que estamos aquí, pero o peor é que vai perxudicar a toda a cidadanía de Pontareas nun centro de saúde totalmente afastado da nosa vila. Nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor González Carrera.
Sí, a verdade é que levamos a 2 anos debatindo, traendo este punto a pleno porque é necesario para ir adaptando, desde logo, para que sea unha realidade. E a mellor non nos fixemos unha reflexión real. Aquí dícese, para que queremos un centro de saúde? Pero se foron vostedes o que quixeron que se trouxeran un centro de saúde para Pontareas, vostedes teñen que facer un examen de conciencia, unha reflexión profunda. Se foron vostedes os que na legislatura pasada puxeron 3 terreos a disposición da Xunta para facer un centro de saúde, ustedes, e para que non hai malos entendidos, Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista, para que veñen agora a dicir, para que queremos un centro de saúde de Baleiro? Para que queremos un centro de saúde de Baleiro? Son uns demagogos, uns mentirosos. É a realidade. Pode estar de acordo aquí ou alá, que son os 3 sitios que vostedes dispuxeron da Xunta de Galicia para facer. Os 3. Sabe o que lle pasa a vostedes? En política, ustedes non dan asumido onde están. E non o van a asumir, pero non se preocupen, home. Dentro dos anos hai eleccións e os veciños decidirán. Pero, mire, ver aquí a mezclar se a pista de atletismo, que se o outro, pero, ao final, podemos falar do Estado do Concello outra vez, se falamos de todo. Si a pista de atletismo decidiuse ir ali, si a pista de atletismo vai ir ali, a instalación de atletismo van ir ali, lle gusta ou non a usted, e dentro dos anos dirán os veciños. Por que se pagou un precio ou la outro? Investigue, e se encontra algo raro, denuncie. Iso que ten que ser. Plan Seral. Orgullosos estamos de haber denunciado o Plan Seral. Orgullosos estamos de haber denunciado un Plan Seral que paralizou Pontareas. Solo vale para 4 ou 5 cousas para realizar. Dígame cantas grúas hai de construción en Pontareas. Un pueblo se ve polas grúas que haya en construción. Nos guste ou non. Dígalle vostede a xente onde está a vivienda para Pontareas. Dígalle porque somos un dos pueblos máis caros en vivienda. Dígalle vostede, señora Fernández, que non se entera e vai a marchar desta corporación e non se entera. Pregúntelle aos veciños que crearon ustedes un lugar dotacional único e obligónos a ir a comprar estes terreos ali para facer unhas instalacións deportivas. Dígalle iso aos veciños, non nos engañe. E agora ven vostede con esa idea paradójica. Vamos na parte lateral de Capardellas facer unha instalación deportiva. Non se pode. Esa é a realidade, non engañen. Esa é a realidade. É como antes de decir aquí que na súa bancada hai 2 funcionarios, que eu sepa o seu compañero non é funcionario, que sepa eu é un liberado dos sindicatos, pero non é funcionario. Non engaña a xente. Veña aquí e diga a verdade, veña aquí e faga política, e xa está ben o conto sempre do mismo conto. Asúmano, nada máis. Muchas gracias, señor González Carrera. Ten a palabra o señor Gouzó. Sí. Ben, señora, vamos a ir por parte. Señora alcaldesa, vostede di, se por nos fose, referíndose ao BNG, non habería nin institutos, nin nada. Mire, se por nos fose, se non fose por nos, non se estaría agora falando de construir un novo centro de saúde. É certo o que di o señor González Carrera. Nos propuxemos a construción dun novo centro de saúde, claro que sí, e seguimos dicindo, non o negamos, que é certo que fai falta un novo centro de saúde. O que dicimos é a prioridade é que haxa persoal médico. Non estamos dicindo que non haxa centro de saúde. O que dicimos é para que queremos un novo centro de saúde se está sin médicos. Polo tanto, que haxa médicos é o paso fundamental e o paso inmediato. Non podemos agardar a que se construa un centro de saúde novo para dar respostas ás necesidades sanitarias da xente, porque vamos a deixar xente polo camiño se seguimos esperando a que se construa un novo centro de saúde para resolver a situación sanitaria. Mire, vostede di, señor González Carrera, que nós non asumimos onde estamos e que en 2 anos hai eleccións. Nós asumimos onde estamos e tamén o que podemos garantirlle a xente é que nós non imos enganar a veciñanza. Nós imos a presentarnos como Bloque Nacionalista Galego ás eleccións municipais, imos a presentarnos coa nosa marca política e o que digamos en campaña electoral imos a cumplir. O que non imos a decir é que poremos como liñas vermellas alcaldías e despois imos a deixar en ridículo a nosa palabra e pactar sin cumplir aquela promesa nosa de que só pactaremos con quen nos dea a alcaldía. Polo tanto, nos asumimos onde estamos, asumimos quen somos e non imos enganar a veciñanza e presentámonos sempre de cara á veciñanza. Si queren falar de
do que nos fixemos co centro de saúde, miren, o propio conselleiro de Sanidade actual dirixíase a anterior alcaldesa de Pontareas agradecendo a dilixencia prestada con todas as cuestións relacionadas co centro de saúde. Non o digo eu, dio unha carta da Xunta de Galicia asinada polo señor Julio García Comesaña, hoxe portavoz adxunto do Partido Popular no Parlamento e naquel entón conselleiro de Sanidade. O certo é que o conselleiro comunicou o 4 de novembro de 2021 a intención de construir un novo centro de saúde. O 21 de decembro entrou en vigor o plan urbanístico e 6 días despois, fin de semana polo medio, 6 días despois, estábamos convocando aos grupos da oposición a unha reunión para tratar este asunto. Vostedes non fixeron nada disto, vostedes non se sentaron con ninguén, vostedes tiraron para diante co seu interese que era beneficiar a estas persoas coa construción do novo centro de saúde. E máis, non só é que nos reunísimos con vostedes, sino que emitimos unha carta ao conselleiro coa nosa disposición, informes técnicos municipais, reunións ao conselleiro, ofertas á Xunta de Terreos, máis cartas aos conselleiros, en total ata 11 comunicacións coa Xunta de Galiza para estes terreos. E despois, xa para rematar, en canto ao plan urbanístico, señor González Carrera, vostede di que está orgulloso de telo denunciado. Pode estar orgulloso, sí, a verdad que sí. Pode estar orgulloso da labazada que lle deu a Xustiza dicindo que vostede estaba mentindo en campaña electoral coa cuestión urbanística e dándolle a razón ao que o BNG decía de que eran cuestións impostas pola Xunta. Remato, alcaldesa, vostede di que o plan urbanístico paralizou Pontareas. A verdade é que nós, señor González Carrera, de vostede, leccións urbanísticas non imos aceptar porque vostede é un dos responsables durante décadas do caos e da parálise urbanística de Pontareas. Así que leccións do Partido Popular e en concreto de ACIP, de Nava Castro e Juan Carlos González Carrera sobre urbanismo en Pontareas, cero. Mírense as súas espaldas antes de falar de urbanismo, nada máis. Estamos no século XXI, señor Bouzón, que parece que non avanza, de verdade. Parece... No, por iso, es que vostede de verdad que é relativamente novo. Por iso. De verdad que unha cousa é que o señor Beiras este aí nas antípodas, non? E que sexa unha persona retrógrada e que se quede aí. Pero vostede, que é bastante novo, falar constantemente do pasado, falar constantemente do pasado, pois eu creo que hai que avanzar. Hai que avanzar. Está tan lonxe, señora Fernández, o futuro centro de saúde como está o colexio número 3, lo saben perfectamente, o IES do Barral, o cementerio. Es que está tan lonxe como está aquí. E aparte que fixeron, non? Un camiño seguro para chegar ata aí. Pois fíxese. Sí, e quenes son os beneficiarios? Os beneficiarios non son os dos terrenos. Os beneficiarios van a ser todas as persoas que están aquí, non só no noso concello, senón en toda a comarca. Todos os beneficiarios do punto de atención continuada. Eses van a ser os beneficiarios. E, por suposto, agradezo que saque esa carta, porque foron vostedes os que recoñecían que era necesario un novo centro de saúde. Pero somos nós os que somos capaces de xestionar, porque acaba de recoñecer vostede que no ano 21, 22, 23, 24, 21, podían empezar xa con os trámites. Fixeron algo? Non fixeron nada. No, e aquí sí que nos estamos a facer, e por iso traímos isto. E por que é extraordinario? Porque nos parece importante. Señora Fernández, ten a palabra. Sí, non, o que está claro aquí pola bancada de enfronte é que a vosa postura o único que denota é que non queredes melloras para a sanidade. Porque a nosa única competencia é a de dar e construir eses novos centros de saúde. As competencias de médicos, que por suposto, claro que hai necesidade deles, teria que preguntarlle vostede, señora Vanessa, ao seu presidente Pedro Sánchez, non? Pois, por suposto, e señor Ucha tamén, a Mónica García, por exemplo. Entón, bueno, non fagan demagoxia. Igual que vostede, señora Vanessa, que sempre está coa mesma matraca da depuradora. Repítolle, como repite vostede, tamén yo vou a repetir eu. Se hoxe en día temos as obras da depuradora no estado no que están, é porque un goberno... Espere un momento. Pido silencio, por favor.
é porque un goberno do Partido Popular en Madrid a declarou de interese xeral do Estado, para que fora impulsada chegase quen chegase, estivese quen estivese. E por iso hoxe unha realidade. E a única cuestión que vostedes tiñan que facer mentras gobernaron era ese convenio que asinaron tan nefasto para as arcas municipais. Por lo tanto, deixe de insistir no mesmo, porque ao final o único que fixeron vostedes é empeorar as arcas municipais do Concello de Ponteareas. Logo, en canto ao Pexón, está vostede moi equivocada. Estuvo case 20 anos este Concello con as normas subsidiarias paralizadas, con ese decreto de suspensión. E se fixeron, verdade, se fixeron institutos, se fixeron pabellóns. Por qué? Porque hai ferramentas legais que, inda que este o planeamento urbanístico suspendido, se poidan construir por interese xeral novas edificacións. Por suposto que agora tenemos que tirar da ferramenta legal existente, que é o plan xeral. Gústenos máis ou gústenos menos. Pero como xa viremos e falaremos aquí, por exemplo, do plan parcial da Lomba, cousa que vostedes tanta matraca deron tamén cando estiveron na oposición, pero non fixeron cando chegaron a gobernar, que era que tiña que estar o plan parcial da Lomba dentro do plan xeral, senón non íamos votar a favor. Bueno, pois aprobaron o plan xeral sen o plan parcial da Lomba, pero non só iso, se ademais, coa inviabilidade económica e técnica que ten ese plan parcial da Lomba, tivemos que facer outra modificación puntual. Entón, por lo tanto, non nos veñan a dar aquí lección nin de trámites administrativos, porque só hai que ver todos eses requerimentos que tiñan vostedes en calquera un dos trámites que facían a diario, como para estar aquí falando agora de que se os técnicos municipais ou as empresas contratadas para facer esta documentación teñen ou non teñen requerimentos da Consellería. Por lo tanto, pídolles que tendan a man e voten a favor deste punto tan importante para a sanidade pública de todos e de todas. E senón, o que estarán mostrando, pois en realidade, a súa vontade sobre este tema. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Fernández Represas. Pasamos á votación. Votos a favor da aprobación provisional. Abstencións. Votos en contra. Moitas gracias.